Directora General, tengo turno de réplica para otra pregunta, señora Saya. Gracias, presidente. Con todos os respetos, eu non lle preguntei polo texto que está en trámite. Me parece estupendo, xa o debatiremos nesta Cámara cando entre, pero vostede non respostou a pregunta que ten por escrito. A formulei de maneira oral e a ten, ademais, por escrito. Me parece, a verdade, bastante... polo menos para reflexionar, que vostedes estén tramitando un novo texto cando non son capaces nin siquiera de cumplir o anterior. Fíxese vostede que a lo menos non respostou as preguntas que eu fixen. E máis, introduciu ou puso en valor en dúas ocasións que vostedes no novo texto teñen sensibilidade e van a poñer sancións de 30.000 euros cando eso xa está vixente. Non sei se sabe vostede que precisamente a modificación da lei do 93 que este grupo impulsou establecía que as sancións moi graves iban ata sancións de 30.000 euros. Por lo tanto, aí non hai novidade ninguna. Pero, indo a pregunta, pediríalle, por favor, que respostase o que ten por escrito. Que actividades realizaron dende a aprobación da lei? Porque vostede fixo referencia a actividades en 16 colexios en 2016. O problema é que eso non é o que a vostedes os obriga a lei. Volto a ler se quere a disposición cuarta. A disposición cuarta, adicional cuarta, perdón, fala de campañas xerais para a poboación en xeral que ademais vostedes tiñan que realizar con eses colectivos aos que vostede pois, agradece tanto o seu traballo. E, polo tanto, preguntamos que campañas fixeron, se é que fixeron alguna dende este ano e medio que se aprobou esa modificación da lei, e, polo tanto, con que colectivos se reuniron para poñer en marcha esas campañas. Eu creo que non fixeron ninguna. Me dá a sensación, pola súa resposta, que vostede confirma que é así. Pero, ademais... Vostede dixo que en 2015 se mantiveron reunións en xenérico. Eu, cando fago unha pregunta e a traslado unha comisión, é para que vostede me dé conta de que reunións se mantiveron e con que colectivos e tamén relacionado con que artigos desa lei, en cumprimento de que parte desa lei. Tampouco respostou vostede cal foi o importe económico derivado das sancións contempladas na lei recadado durante o ano 2015. Prégolle, por favor, que na súa quenda de réplica o resposte. E, obviamente, en que foi investido, que é unha pregunta que nos interesa saba moito, porque, xa volto a repetir, vai en relación con esa modificación da lei na disposición adicional quinta que obrigaba que ese importe recadado se investise precisamente nas campañas de sensibilización. Así que, pídolle, por favor, que resposte a estas preguntas, porque senón entenderei que están tramitando vostedes unha nova lei cando non son capaces de, nin siquera, de cumprir co anterior. Máis nada, moitas gracias. Gracias a vostedes, señora Soya Fernández. Turno para...